Boas de novo. Tras o vídeo anterior no que falábamos da configuración dos elementos e categorías de cualificación, quédanos agora falar da outra páxina importante do libro de cualificacións de Moodle, que é a do informe do cualificador, que é, bueno, pues aquela que nos amosa as cualificacións de todos os alumnos. Para acceder a esta páxina podemos facelo ben desde o enlace de cualificacións que temos aquí neste menú do curso ou ben no menú de navegación, vale? Facemos clic no menú de navegación e chegamos á páxina do informe de cualificador, onde vemos todas as columnas, elementos e totais de categorías ordenadas tal e como pues decidimos dispoñelas na páxina de categorías e elementos, e todos os alumnos coas súas cualificacións. Nesta páxina de categorías e elementos que vimos no vídeo anterior, podemos, se decidimos facer algún cambio, por exemplo, queremos que os parciais aparezan antes das tarefas, pois podemos movelos desta maneira, de acordo? Podemos facer que, por exemplo, esta tarefa 1 que aparece desordenada, esta entrega pois apareza na primeira posición, é dicir, podemos facer cambios, de acordo? Podemos facer que algunha, como xa dixemos no vídeo anterior, algunha destes elementos ou categorías se agochen para que non o vexan os alumnos. En fin, pues este tipo de cambios facemos aquí. Vemos agora que cos cambios que fixemos aparecen o exame final, os parciais e as tarefas, desta maneira. Baixo a pestana de categorías e elementos tamén temos outras dúas pestanas que, bueno, teñen certa utilidade para cambiar o que sería a apariencia. Esta segunda, que é a de configuración da cualificación do curso, pois serve para modificar a vista que ten o alumnado do seu libro de cualificacións, vale? Podemos indicar se se amosa a posición do alumno con respecto á clase, se se amosan, por exemplo, valores medios, se se amosan porcentaxes, pesos empregados nas ponderacións, etc. E na terceira pestaña, que son as preferencias do informe de cualificador, o que se configura esencialmente é pois o libro de cualificacións tal cual ve o profesorado, vale? É dicir, cambiamos a configuración do libro. Neste informe, como xa dixemos, podemos ver as cualificacións de todos os alumnos, amósanse todas as columnas dos distintos elementos agrupados por categorías, vale? Vemos a columna exame final, vemos dous elementos que corresponden á categoría parciais e co seu total, e vemos despois todos os elementos que estarían baixo a columna tarefas. Ao lado das categorías hai unha especie de interruptor, que é este elemento de aquí, que nos permite rotar entre tres tipos de vista. Ahora mesmo a vista que temos é que vemos os elementos da categoría e o total. Se facemos clic neste elemento, amosaríase solo ahora mismo o total, e se volvemos a facer clic, amosaríanse só os elementos sin amosarse o total. Volvemos a facer clic e volverían a amosarse pois tantos elementos como os totales da categoría. Vemos tamén que podemos filtrar o libro pois empregando as iniciais de nome e de apelidos, vale? Neste caso non amosaría ningún, pero nomes sí. E vemos que tamén podemos filtrar por grupos se nos axustes do curso decidimos configurar algún modo de grupo. Vemos neste caso que está configurado grupos separados, grupos de prácticas. Iso quere decir que aquí podemos filtrar, como o agrupamento grupos de prácticas ten grupo A e grupo B, podemos amosar só os alumnos do grupo A, que serían 12, ou só os alumnos do grupo B, que serían 11. Á dereita do nome do alumno temos dúas iconas, unha tabla e un lápis, vale? A primeira delas, a tabla, danos acceso ao libro de cualificacións do alumno en particular, vale? Si tal cual o vería o alumno. Tamén podemos ver, bueno, aquí está, podemos configurar
cal sería a visión do profesor, que nese caso, por exemplo, se houbera elementos agochados, o profesor sí que os vería, e como vería o alumno, como vería o alumno directamente. Se volvemos ao informe de cualificador, tamén temos o segundo elemento, que é un lápiz. Un lápiz sírvenos para editar as cualificacións dun alumno en particular. E aquí, como dicíamos no primeiro vídeo, podemos incluso introducir ou modificar algunha cualificación manual. Por exemplo, no caso dos elementos de cualificación manuais, como este, pois podemos meter as cualificacións directamente. Pero no caso dunha cualificación automática, dun elemento automático, como pode ser o que procede dunha actividade, se facemos clic neste elemento, neste botonciño, poderíamos modificar calquera desta nota. Esta columna de aquí sirve por se desexamos que unha cualificación sexa excluída no cálculo de algún tipo de agregación. Por exemplo, se marcamos este elemento, pois non se incluiría na agregación da categoría tarefas neste caso. Vamos a quitar e vamos a guardar. Vemos tamén que ao guardar os elementos modificados manualmente no informe de cualificador aparecen de un color así alaranxado, de acordo, marrón, vale? Para indicar que esas cualificacións foron introducidas de xeito manual. Tamén podemos modificar directamente unha columna, é dicir, en vez de modificar todas as notas, as cualificacións dun alumno, podemos modificar as cualificacións de todos os alumnos para unha cualificación en particular. Tanto un total, non habría ningún problema, como para calquera elemento, sexa manual ou non. Por exemplo, podemos modificar esta columna de aquí. Exactamente igual que antes, poderíamos cambiar unha cualificación, por exemplo esta, e pues, modificala manualmente. Damos a guardar e quedan as cualificacións modificadas manualmente. Unha tarefa que resulta bastante útil, sobre todo cando empregamos cualificacións manuais, é a de importar as cualificacións desde unha folla de cálculo. Ben porque se trate dunha tarefa cualificada externamente, ou ben porque son cualificacións que temos exportadas de outras plataformas, como pode ser o caso de Claroline ou de outro Moodle, donde, bueno, pues temos, por exemplo, as cualificacións en formato CSV, Excel, etc. Se simplemente imos crear un elemento de cualificación externa aquí, manual, e non temos, e imos encher os datos nunha folla de cálculo, pois o que podemos facer é previamente exportar. Por exemplo, imos exportar a columna exame final, que despois desexamos ila enchendo desde a folla de cálculo, descargamos este elemento, vale? Logo podemos editalo, de acordo? Bueno, vamos a exportalo como folla de cálculo Excel en vez de como Open Document, vale? Exportamos, por exemplo, a columna exame final, vale? Unha vez exportada, abrímola, por exemplo, en Excel, ímola ver agora, e temos a ventaxa de que, bueno, pues xa temos os formatos, o formato axeitado da folla de cálculo. É importante neste caso que empreguemos os correos electrónicos como elementos identificadores, porque necesitamos algún mecanismo que nos permita identificar os alumnos, vale? Aquí temos xa a folla de cálculo descargada. Sería cuestión, vedes que temos aquel 8 que metimos aquí, sería cuestión de poñer aquí todas as cualificacións, vale? Pues vamos poñer todo 8, simplemente para amosalo. Deixamos, por exemplo, ese, guardamos, e agora o que vamos a facer, aínda que poderíamos importar este libro ou esta folla de cálculo, é bastante máis doado simplemente facer isto: copiar estas dúas columnas, a de
a do enderezo e a da cualificación, copiamos directamente estes elementos, imos ao libro de cualificacións, íbamos aquí, e damoslle a importar, vale? E agora que vamos a facer aquí, en vez de importar un ficheiro, vamos a pegar dende a folla de cálculo. Xa copiamos e directamente facemos pegamos, vale? É importante que o nome da primeira columna o deixemos porque utilízase precisamente para eso, para identificar as distintas columnas, vale? Dámoslle a enviar as cualificacións e vemos como efectivamente temos aquí unha vista previa que nos permite indicar que efectivamente se fixo o correcto. Agora quédanos relacionar que este enderezo de correo vai a ser o enderezo de correo tamén do usuario e vámoslo asignar a que? Ao enderezo de correo da plataforma. É dicir, desta maneira o que facemos é facer corresponder esta columna co enderezo de correo da plataforma, e iso que vai a facer é que precisamente se permitan asociar os datos importados a algún usuario do noso curso. Despois, que elementos imos importar? Bueno, o enderezo ignorámoslo directamente porque non vamos a subscribir nada e collemos esta columna de aquí que chamamos exame final e asignámoslo a unha das nosas columnas. A que columna? Pois dixemos que íbamos a meter no elemento manual exame final, vale? Enviamos as cualificacións e agora mesmo o que debería ocurrir é que todos os nosos alumnos teñan 8, claro, porque acabamos de poñerles como nota, aquí tedes como exame final todo 8, vale? Desta maneira é moitísimo, moi sinxelo pois incorporar cualificacións externas. E con isto, pois, queda pechado que sería o libro de cualificacións. Vimos as dúas pestañas importantes, por un lado a pestana de categorías e elementos, onde se configuran as categorías, as agregacións, ou a orde das distintas columnas, podemos engadir elementos de cualificacións manuais, podemos crear cálculos bastante complexos, etc. E logo temos o libro propiamente dito, é dicir, o informe de cualificador, onde veríamos a todos os alumnos con todas as súas cualificacións, con diversas posibilidades de filtrado, vendo algunhas columnas, ocultando outras, etc. Deixámoslo aquí. Espero que, bueno, quedase máis claro como configurar e como traballar co libro de cualificacións. Vémonos no seguinte vídeo. Ata outra.